Atención, atención. Hola, ¿qué tal? Xa estamos no aire, cos pilas cargadas. É un montón de cousas que contar. Dende o colexio Nosa Señora do Rosario de Alzúa. Para todos e todas vos. Novas frescas. Ideas geniales. E risas samoreas. Isto é... Voces Escolares. Lo llevamos vivido. Din que o Camiño de Santiago cambia as persoas. É a verdade, non é unha exageración. A veces o que empeza cunha mochila, unhas botas e moitas costas acaba sendo unha das mellores experiencias que viviches. Busco el beso, la revolución, un mensaje que hable más de amor, las caricias para el corazón de esta tierra que alguien lo rompió. Busco el... Durante 5 días compartimos cansancio, risas, conversacións profundas e momentos que nos deixaron marcados. Este episodio non vai só de kilómetros recorridos, sino de todo o que aprendimos en este caso sobre nós mesmos, sobre os demais e sobre todo do que realmente importa nesta experiencia. Caminar, poner sonrisa a cada paso y respirar. Será bonito lo que quede por llegar. Mirar al frente y no bajar la vista nunca más. Para mí o camiño foi unha aprendizaxe brutal. Non só un reto físico, senón que tamén no persoal. Dime conta de que damos por feito cousas básicas, como dormir nunha cama ou ter roupa limpa. Sí, e iso de que cada un fai o seu propio camiño foi algo que me fixo pensar moito, que non tes por que seguir aos demais, que se o fas ao teu ritmo tamén vale, tamén conta. Eu aprendín a non mirarme tanto o ombligo, sinceramente, a levantar a vista e a darme conta do afortunada que son, a agradecer e a axudar, aínda que eu tamén estivera cansada. Durmió, robando el sueño, así nos desveló. Non nos vamos a enganar. Costas hubo para todos os gustos, pero ao final hasta esas costas nos uniron. Sí, porque cando te ves sin forzas e alguén se queda contigo, anímate ou tírache da mochila. Eso non se che olvida nunca. As conversas durante as camiñatas, contar anécdotas, falar da vida, rirnos por calquer tontería, eso fixo que os kilómetros pasaran voando. La cara rara, la que no deja avanzar. Quitar los miedos que se vayan a pasear. Y que septiembre no nos quite la ilusión. Jamás voy a... Unha das mellores cousas foi a xente, sentir que en 5 días podes coñecer a alguén tan ben como se fose teu amigo de toda a vida. E deixar os prexuizos fora. Eu, nas reunións de grupo, dixen cousas que nin eu sabía que tiña dentro. E que importante foi iso. Caminar, poner sonrisa a cada paso y respirar. Será bonito lo que quede por llegar. Mirar al frente y no bajar la vista nunca más. E cando pensábamos que xa viviramos o máis intenso, chegou o cotolengo. Iso foi un golpe de realidade, ver como hai persoas que non teñen o que nos damos por feito. Ensinaronos que non nos fai falta ter moito para ser felices. Non podíamos haber acabado o camiño de mellor maneira. Salimos dali diferentes, máis conscientes, máis humanos. Ao final, sí, o camiño foi outro rollo. Mellor que calquera viaxe organizada, sen dúbida. Aínda que quen non o viviu non o entende de todo. Para min foi unha das mellores experiencias da miña vida. Bo camiño!
final. Agardamos que vos gustara. Moitas gracias por escoitarnos. Non os perdades o próximo programa. Teremos máis sorpresas. E moitas cousas que contar. Hasta a próxima. Adeus.